A partir do curso 2024-2025, IES de Valga contará con 3 novos ciclos de FP Dual, especialmente relacionados coa fabricación mecánica. A partir de setembro impartirase nova formación en mantemento electromecánico, xardinaría e floraría e mecatrónica industrial. Esta mañá, a directora xeral de Formación Profesional da Xunta visitaba as instalacións para valorar posibles melloras de cara ao vindeiro curso. O gran impulso que vai a ter este centro de cara ao próximo curso, no que vai haber un impulso importantísimo nos proxectos de Dual, sobre todo relacionados coa fabricación mecánica, o ámbito da fabricación mecánica, que, bueno, é un ámbito empresarial moi potente aquí no Concello e nos alrededores do Concello, e tamén vamos a incorporar pois esa Dual en agroxardinería. Entonces, bueno, pois vai a supor un incremento de oferta importante. A ampliación da oferta responde tamén á alta demanda de persoal cualificado nas empresas da zona. De feito, tratarse de ciclos duais, a formación terá lugar neste centro e tamén en empresas próximas, recibindo ao alumnado unha remuneración económica. Coñecemos ben como é o tecido empresarial de Valga e contorna no sector do metal, entón imos, ademais da familia de fabricación mecánica que xa ofertamos, imos incluir a familia do mantemento, non? De instalacións e mantemento, por medio dun ciclo medio. O centro conta xa con oferta en dúas familias profesionais, a de fabricación mecánica e a familia agraria, co ciclo básico de agroxardinaría e composicións florais, unha área a que agora lle van dar continuidade coa implantación do novo ciclo de xardinaría e floraría. É unha formación que non hai en moitos kilómetros a redonda, mas si hai moitísimas empresas que teñen necesidade de persoal cualificado, por iso este ciclo medio de xardinaría e floraría pensamos que é unha oportunidade inmensa para o alumnado da zona. O alcalde de Valga, pola súa banda, salienta o plus que supón que o alumnado poida desenvolver a súa formación en empresas próximas. A nivel empresarial, o Concello de Valga é moi importante, pois nada, estar aquí ao lado da dirección e do seu equipo para intentar entre todos pois organizar a maior cantidad posible de ofertas que poidan formar alumnos e que, ao mesmo tempo, dar salida á demanda que están facendo os empresarios, non? Para cualificar nas distintas profesións que están demandando. Ademais das instalacións que van a acoller estes novos ciclos, a visita serviu tamén para que a directora xeral de Formación Profesional coñecese outros espazos do IES de Valga, recoñendo tamén outras peticións de mellora por parte da súa dirección.